unha cousiña teño que dicir eu antes de que remate o 2024 a esos señoros que ocupan tempo de televisión dicíndonos ás mulleres o que temos que facer. Hai que denunciar primeiro na comisaría e dejarse de tantas redes sociales. E logo, digo eu, e quen ves sendo ti para dicirnos a nós o que temos que facer? É xuiz? És presentador de televisión? És primo do rei? Que categoría che dá iso a ti? Como para dicirnos a nós donde, como e cando temos que denunciar? Se é que nos dá a gana de denunciar. Solo polo teu atrevemento voume atrever eu tamén a dicirche algo. Mira, é así unha recomendación, pero si queres, si queres. Por que non te preocupas desde a túa posición de xuiz, de presentador de televisión, de primo do rei? Por que non te preocupas ti de garantizarnos a nós unha experiencia segura no momento no que vayamos a denunciar? E por que non te preocupas ti de facer todo o posible por educar a sociedade porque deixen de abusar? Non sei, son ideas para, como has de facer os propósitos de 2025, pois para darche ideas. Si que es, que non vou ser yo que le diga a un señor lo que tiene que hacer. Oh, sí, non sei. Bueno, que vaya ben. Que boa falta fai. É que nós xa seguiremos denunciando, si queremos, donde nos salga da collona. Ala, ricos.